Ola a todos e a todas. Neste vídeo imos ver como se colocan as notas a pé de páxina e as notas ao final do documento. En primer lugar, imos saber que é unha nota a pé de páxina e que é unha nota ao final do documento. Por exemplo, en este documento que temos de unha soa páxina, as notas ao final do documento se colocan xusto donde remata o documento e as notas a pé de páxina se colocan xusto por riba do pé de páxina, que en este caso, se abrimos o encabezado, fijamos que está xusto por riba do pé de páxina. Este é un documento especial porque como ten menos dunha páxina, entón as notas ao final do documento aparecen antes que as notas a final da páxina. Si collemos un documento que tuvera dúas páxinas, pois as notas ao final do documento se colocarían xusto na última liña que ten o documento, en este caso na páxina 2, e as notas ao pé de páxina se colocarían, como no outro documento, por riba deste pé de páxina. Imos ver como se colocan. As notas ao pé de páxina e ao final do documento son pequenas notas que a persoa que escribe o documento quere resaltar, igual que en un libro, cando aparece unha palabra, pois bueno, non moi común, estrana, pois o escritor pon o significado, ou cando está falando dun suceso histórico, pois pon un breve comentario sobre ese suceso histórico. Entón, o primeiro que hai que facer para poñer unha nota ao pé de páxina ou ao final do documento é seleccionar a palabra que queremos resaltar. Imos poñer un exemplo. Se eu o que quero é poñer unha nota sobre a palabra lenda, pois entón me sitúo ao final da palabra, non hai que seleccionala, simplemente hai que poñer o cursor ao final da palabra. Me vou á pestana Referencias e aquí temos nota al final e nota al pie. A min sempre me gusta abrir o cadro de diálogo, de xeito que pincho en esta flechiña de aquí, abro o cadro de diálogo das notas al pie e al final e elixo que tipo de nota quero poñer. Se a nota que quero poñer quero que vaya nesa páxina en concreto, pois entón elixo nota al pie. Vale? Se o que quero é poñer que significa lenda ao final do documento, teña este documento as páxinas que teña, pois entón elegiría unha nota ao final. En este exemplo vamos a poñer dúas. A primeira ao final da páxina, a segunda ao final do documento. Despois elixo o formato de numeración. Si quero numerar as notas, pois poño números, se o que quero é poñer por orden alfabético en minúscula ou en mayúsculas, vale, vamos a poñer un exemplo de cada. A primeira nota, eu o que quero é poñer números, e lle digo en que número empeza. Pois no 1, tamén podería poñerlle que empece no número 2. Nota al final de página, palabra lenda, lle dou a insertar. E se vos fixades, aquí, por riba do pé de páxina, pois me pon un 2, igual que me pon na palabra lenda, ese 2 pequeniño, vale? En elevado non, en exponencial, vale? Superíndice, me pon un 2. E agora aquí eu, en ese 2, pois podo poñer o significado de lenda. Pois unha historia para contar antiga. Punto. E sigo no texto. Si ahora me coloco ao lado da páxina mes, da palabra mes, e me vou a revisar, as referencias, nota al final, e ahora elixo, pois, el ABC, e lle dou a insertar, me inserta unha nota ao final do documento, en este caso na páxina 2.
e entón poño mes, pois Concello da provincia de Pontevedra. E xa estaría colocada a nota ao final. E con unha A. Aquí con un 2, porque lle dixen que comenzara no 2, aquí con unha A. Fixadevos que se eu seguira escribindo en este documento, a nota ao final do documento se iría trasladando hacia baixo, mentras que eu, aínda que escriba en este documento, a nota ao final da páxina non se trasladaría para baixo, quedaría no seu sitio. Vale? Tamén hai outro terceiro tipo de notas que son as que van debaixo dunha columna. Por exemplo, eu selecciono este texto, me vou a diseño de páxina, me vou a columnas e lle digo que me poña 2 columnas. Me las cambiou por culpa da nota do final de páxina para esta páxina, vale? E agora, pinchando pois en tradicionalmente, lle digo en referencias que me poña unha nota ao P, pero en vez de poñer final da páxina, lle digo por debaixo de esta sección. Lle digo que as numere, lle digo que insertar, e entón me pongo número 3, porque a número 2 está aquí, e é unha nota ao final da páxina. En este caso é unha nota ao final da páxina, pero en esta sección me poñería nota por debaixo da columna. Incluso, se me poño aquí en Murviedro, e lle volvo a decir que me meta unha nota por debaixo da sección, e lle dou a insertar, me metería a nota número 4, e a poñería xusto por debaixo de esta sección, en este caso de esta columna. Serían notas ao P, como é esta, pero xusto debaixo das columnas. Dentro do cadro de diálogo das notas ao P, pois temos o formato das notas, o número no que quero iniciar, vale? A numeración, que sería en este caso continua, ou podo reiniciar en cada sesión, se lle dou a aplicar. Fixadevos que aquí me pon a nota número 2, pero en esta sección o 3 e o 4 acaba de cambialos por o 1 e por o 2, porque están na mesma sección do documento. Cando expliquemos o das seccións o entenderedes millor. E se aplican os cambios en cada sección ou en todo o documento. Vale? Pois nada máis. Gracias pola vosa atención.